O vindeiro 25 de novembro, o que é o mesmo este domingo, conmemórase o Día Internacional contra a Violencia Machista. Pouco máis de un mes para que remate o ano, este tipo de violencia cobrouse a vida de máis de 40 mulleres en todo o país. Por iso, a meirande parte da cidadanía e as institucións están a mobilizarse en contra desta lacra que esperan que algún día remate. Ao longo de todo o ano este apoio debese visibilizar, non? Con diferentes actividades, como estamos a facer no Concello de Cambados, actividades que son levadas a cabo pola propia Concellería, pero tamén a través e sobre todo do CIM, que temos mancomunado aquí en Cambados, que fai pois, ese tipo de actividades para visibilizar, para darlle empoderamento e sobre todo para decirlles que non teñan medo a denunciar, que non teñan medo a decir que son que están a sufrir e que son vítimas de violencias machistas, e sobre todo para decirles que hai saída, que se pode sair de aí. Hoxe estivemos en Cambados, ali membros do equipo de goberno e persoal do consistorio saíron ás portas da edificación para dar lectura ao manifesto. A alcaldesa ademais recordou algunhas das numerosas actividades que se sucederán ata o domingo. E tamén o domingo, antes de ese desfile de zona centro, no que tamén se vai a facer un acto reivindicativo contra as violencias machistas, e se vai a facer un pequeno desfile e mesmo o presentador vai a ler un manifesto contra as violencias machistas, que teño que decir que tanto Cambados Zona Centro como as persoas que están organizando ese desfile se volcaron tamén con nós nesta causa, apoiando e sobre todo pois tamén participando nesa campaña de Cambados en negro, coas súas colocacións dos cartéis nos seus establecementos, nos seus comercios, e que van a desfilar precisamente con estas camisetas como a que eu porto para reivindicar e para dar visibilidade, para dar apoio a todas esas mulleres, como antes decía. E xusto antes dese desfile de Zona Centro, no campo do Pombal, vaise realizar unha fotografía cos clubes deportivos. Diferentes concellos do Salnés celebraron un xesto similar ao de Cambados neste venres e están á espera dos actos que se sucederán ata o vindeiro domingo.